Creo que non hai unha casa galega que non conozca o invitado destes Zapatillas número 24. Humorista, monologuista, actor. Hoxe recibimos a unha das personalidades máis ilustres do mundo galego. Benvido, Xosé Antonio Touriñán! Quen contaba? Buenas a todos e benvidos a un novo episodio de Zapatillas. Hoxe estamos no episodio número 24, o sea, o tes dito ti. E hoxe temos alguén que, bueno, no noso círculo cercano da comunicación audiovisual é unha lenda. Para nós é un honor ter hoxe aquí a Touriñán. Que tal? Como vídeo, Touri, que tal? Chavales, moi ben. Por vosso círculo cercano quero dicir a vosos pais, os avós e todo. Para toda a xente coa que estudamos, nós temos moitas referencias desa época da galega, na que facías sketch con Perdomo, que tamén gustanos moito e tal. Entón, pois, tete hoxe aquí para nós é como todo un avance no noso proxecto. Moi ben, pois tens que traer Perdomo, creo que o único que queda para cerrar o círculo. Sí, Pode vir andando, ademais, sí. Que estás aquí ao lado. Vamos nós a por él. Desde Rosales ainda desde Rosalía, mandamos un mensaxe a Perdomo, espabila, vale? Te están esperando. Oye, para o Diego de 10 anos que vía Hola Robert con seu pai, que vía esos sketches que facían na televisión de Galicia en general, é todo un orgullo terte aquí. E nada, eu quería empezar preguntando de onde ven o sea, a túa trayectoria, onde arranca e que orígenes ten? Pois arranca facendo teatro no instituto e con Marcos Pereiro, que éramos parella con Mucha Nucha, aquelo sí. Que igual vos ainda non nacerades, sí, cando estábamos no lugar, pois empezamos no lugar, pero nos empezamos moito antes actuando nos bares e tal, ¿no? Houve unha época moi boa que saliu moita xente, Perdomo, Robert Bodegas, Osvaldo, bueno, que eran as primeiras actuacións de toda esa xente porque había concursos de comedia en locales, sí. No Burgo había o Fórum Comedia, sí. En Laracha había o Dantón, o concurso de comedia do Paz Antón. Bueno, eu recordo que había en varios lugares así tal, e saliu unha promoción tal. E empezamos de coña, supoño como a todos. Sí. Gustanos isto, fainos gracia, pero Marcos e eu empezamos por pasalo ben, e encima pagábanos algo, empezamos aí, pam, e botamos un ano ou casi dous por aí, pois, pás, bares, asociacións pequenas, sí. Con Perdomo tamén, e que a xente de cando se crea Manicómicos e San, que é unha escola que hai aquí na Coruña, pois, tiñamos tanta cara que o que facíamos era presentarnos aos circuitos da Diputación e da Xunta e tal, poñíamos un título, como que había unha obra feita, pero non existía. Hostia. Entonces, se nos contrataban, nos íbamos e facíamos unha obra, o que poñía no resumen, quero dicir, como o que facemos agora, improvisando, era un espectáculo sobre eso, e tiñamos moita cara e fomos así xogando, hasta que chega tamén o rollo da televisión de Galicia. Ao tempo que eu, por exemplo, no meu caso facía filoloxía galego-portuguesa, que sabía que a eso non me quería dedicar, porque aguantar os adolescentes é o peor que hai no mundo. Fui fazer as prácticas e dixen, isto non é. Eu sempre digo que foi o oficio que me escolleu a min, casi, porque a min eu nunca na vida pensei que teria dedicado a isto, porque son un tipo bastante introvertido, bastante serio, así. Sí. Que eu diría, estou de coña e lo doy todo, ¿no? Pero sí. E empezamos na tele e foi pum, eso medrando, hinchando e convertirse no oficio e no traballo. E agora, bueno, a mil cousas, quero dicir, teatro, tele, cine, series, de todo. Todas estas referencias que faz ti nos teus personaxes, incluso dúos cómicos e tal, faz moitas referencias a persoas que quizáis como que coñecemos todos da nosa vida en Galicia. Esas referencias de onde ven? Da tua infancia, de xente que viras ti? Sí, eu creo que, é que os personaxes que facemos todos temos alguén que se parece a Mucha Nucha, dúas veciñas, dúas tías, dúas aboas, dúas señoras da aldea, o camareiro de Eravisto, témolo visto de camarero en moitos bares da Coruña, ou en moitos bares de Galicia, de calquer lugar, algo parecido, polo menos estéticamente, o que sea. Eu criei-me nunha taberna. Meus avós tiñan un bar e eu desde pequeniño, pois supoño que eso todo foi quedando dentro de min. Esa cousa de escoitar personaxes, de ver xente. E agora vai salindo así un pouco, pois cando necesitas, ¿no? Desde, non sei, desde
Ricardo que atropellan, a Joao Simoes, porque todos tiñamos aquela, sabes, é un pouco estereotípico cada personaxe, pero tamén eso que te leva é que todo Dios o recoñeza. Claro. Os gorrillas ou outro jubilaos, todos Dios temos uns abuelos, uns tíos que marchan de vacacións do inserso por aí a todos os lados e que se aproveitan do buffet libre que nunca tanto comeron na casa. Pois é buscar un pouco referentes que todo Dios sepa de que con que estás facendo humor, non? Porque, bueno, sempre, por exemplo, tamén a historia esta de, no, humor galego fora, non sei que, depende de con que fagas humor. Se faz humor con Google, con internet, con Instagram, con unha oficina de informáticos ou claro, se faz humor ao mellor nunha granxa ou tendo vacas ou animales na casa, pois é máis difícil porque o tipo de Madrid non ten vacas para saber cal é a coña aquí. Bueno, pero ti para facer humor tens que facer con referencias que coñezas. Podes combinarlo como o mítico vídeo co perdomo da cabra de AliExpress e todo eso, que ao final é combinar os dos mundos. Claro, tamén é o que intentamos sempre, hasta dende Mucha Nucha era unha cousa que era estéticamente moi rural, moi que todos coñecemos do rural, pero elas falabanche de calquer historia, quero dicir, falaban de Tinder, falaban de movidas, eu que sei, da realidade, do que tamén personaxes como esas ou persoas como esas, cando se enfrontas ou cando lle pos diantes todo o que nos está chegando a tanta hostia, pois nos intentamos buscar de que faría este tipo, pois cun móvil, se nunca na vida vi un móvil diante, sabes, agora vos xa naceste con móvil, pero eu non había móvil cando tiña a vosa edad, había aqueles gordos de abrir a tapa, non? Rojos. Sí, o Alcatel, tochis e non sei que, pois, eso, buscando no que tes de arredor, mirando, escoitando, a verdad que andamos a tanta hostia, que ás veces non temos tempo a pararnos a mirar para os demais, a escoitar o que nos contan, a ver, e eu creo que, por exemplo, para facer comedia é o máis importante. E todos os outros personaxes que interpretaches ao longo da tua vida, cales son os que máis che gustaron, os que máis te marcaron, os que máis te fixeron rir? Porque eu teño dous, que igual non son os que máis son a xente, os que máis reconoce a xente, pero para mí, o que cambia ahora... Pois eu son o que cambia ahora. Era un sketch, ese solo foi un sketch. Ese marcoume de por vida, tío. Ainda me vi contar a noite. Que esta semana que pasamos tuvo que traballar, Sí. E cales foron os que máis te gustaron? Claro, eu para min hai unha nai de todos que é Mucha, que a nai que é o personaxe que nos levou a donde nos levou e que se eu estou traballando desto tamén creo que o mérito toda a Virxen a que lle rezo é Santa Mucha, Santa Mucha as dúas, non? Pero falando deso, É verdade, nos olvidaron. Perdón, facemos agora aquí o corte para isto ou falamos delas despois? Falamos delas agora, vaya zapatillos. Como ti queires, igual estou adiantando, porque eso que trae unhas zapatillas, eu non uso zapatillas na miña casa, tal, non sei que, pero acordeime que tiñas de Mucha ainda na bolsa, que roupa de Mucha Noche, e dixen, vou levar as de Mucha, tamén é bonito. Fomos buscando cobre e encontramos ouro, que locura, esas zapatillas teñen máis historia que... Cuidado, xa son as terceiras ou as cuartas porque as gastei e rompinas, que houve unha época que traballábamos moito, pois creo que Mucha é o personaxe por enriba dos outros todos, e despois é moi difícil quedarme con todos os que fixamos en Land Rover, desde Ricardo aos Gorrillas a Manolo e Concha, claro, todos van un co outro, non? Que, por cierto, díxonos unha compañera de clase que ten escrito unha obra de teatro que se chama Concha de Paca, creo que é. Sí, inspirada en Manolo e Concha. Sí. Pois a Concha Tena terá que buscar a Paca, Concha falar con Eva e listo. E Joao Simoes tamén pasei moi ben, claro. É guai, e despois, bueno, personaxes tamén de teatro, eu facía un monólogo chamado Manolo Lojo, que era un tipo tamén, era un personaxe, era un monólogo de personaxe que foi o primeiro que fixen tamén, que dai saliron todos os espectáculos que levo facendo agora moitas cousas. Manolo Lojo e Mucha foron os primeiros de todo, por todos os lados, creo. Entón teño que quedarme con eles, ainda que despois ao verme, pois claro, que eu tamén me sorprendo a mí mismo véndome. É unha cousa que eu vexo mi río meu véndome a min e dixo, isto non ten sentido. Todo é igual. Ahora que falamos así de personaxes de Galicia e de traballar na televisión galega,
Ti que ves dunha localidade pequena como é Castelo, se non me equivoco, Sí. crees que a Televisión de Galicia ten un papel de responsabilidade a hora de pues, como representar estas localidades pequenas que quizáis tanta historia teñen pero non teñen moita visibilidade? Claro, bueno, entendo que xa o levan facendo dende sempre, o que pasa que hai épocas e épocas onde creo que o fan máis acertadamente ou menos acertadamente. Creo que é o que nos fai distintos, únicos, orixinais, nin millores nin peores que os demais, pero temos unhas cousas que só pasan aquí, que só somos nós e que veñen casi todas do mundo rural, porque no mundo urbano pois, é un pouco máis globalizado, como unha ciudad como Coruña, pois pode ser máis semellante a xa non sei se Madrid, pero Valencia ou Zaragoza ou a vida, non, pode ser. Pero eso que nos queda de o que falaba, do que eu viví na miña taberna, desas cousas que aínda todos Dios coñecemos, o idioma moito máis tamén, porque agora hai como certa deixadez, pois falo de publicidade, falo de a música que se emprega nos programas todos de Televisión de Galicia ahora mismo. Pois hai moitas veces que estará moi de moda, dame igual, pero hostia, pois pon a, da igual, pon a Fillas de Casandro, pon a Ortiga, ou pon a Son de Rapans, ou pon a todos eses, porque hai un pedazo de fornada de artistazos agora, sin prexuicios pa nada, nin rollo político, nin hostias, que, joder, tes un montón de músicas de xente nova que está facendo música en Galicia, pois pona pa Casamos e pa outro, e pas publicidades, en vez de poñer a, non sei, a Shakira ou a tal, porque xa sonan todos os lados. Sí. Entón creo que ao mellor estamos deixando un pouco, ou estánse deixando un pouco certas cousas que habría que ter un pouquiño máis de cuidado para manter esas cousas onde somos especiais e únicos. Creo que temos que manter ese rollo que todos buscamos ás veces da exclusividade. Eu podo ter isto, hostia, temos un idioma, temos unha cultura propia, isto non tal, garda, conserva, cuida, dalle moito cariño. Non sei, creo que ten que ser por aí. É o que digo, houve épocas creo que mellores para joder, igual xente, pos chavales, o xabarín. Agora xa vos que eu de última, supoño. No, pero os pais están traumados co xabarín. Dilles unha turra de pequeno. Pois non, os que eu son da xeración que xa nos colla un pouco de maiorcetes aí con 16, 17 ou 15 e era como de tal, pero joder, foron unha xeración ou dúas con todo eso, ca música, con non sei que é un valor que te cagas para cuidar, para cuidar do noso, joder. Entonces, creo que falta un pouco de eso, un pouco de máis, e un pouco de entrada tamén de xente nova, dos novos, de, sí, vou facer un programa para os chavales. Eu, un señor de 50, eu teño 44, pero e despois quen che di como tes que facer e que che di, non, mellor isto, un señor de 72. No, deixa os chavales que proben, que fagan, que non sei que, bueno, ademais agora está a galega, este rollo da plataforma, tal, aposta un poquinho por aí para experimentar, se non queres facelo na canle da televisión en línea, non? Ou na televisión de sempre. Eu que sei, non sei, eu creo que sin embargo, no cine parece que como cada vez ten máis importancia o cine en galego. Nos viñamos falando noutros podcasts con Galiñanes, ou falábamos da película do Corno e tal. Sí. Parece que sí que ten máis presencia. Ti eso nota a hora de ter papeles, como por exemplo con Cuñados, da que falaremos ahora nun ratiño. Notas a evolución do cine galego? Noto que hai que se traballa máis, que se fan máis pelis, que se roda máis en Galicia, que sobre todo hai unha cousa que eu vivín, ademais, comigo e en cousas que eu fixen, que antes había moito máis este rollo, ollo, cuidado co acento. Ainda que fagas pelis en castelán ou series en castelán ou tal, eso está virando completamente. Quero dicir, en casi todos os proxectos ahora mismo, claro que se roda unha historia en Galicia, ten que sonar a Galicia tamén. É un personaxe, os personaxes son galegos. E antes era, cuidado, el acento, neutraliza, tal, non sei que. Diz, sí, tío, de Madrid, non sei que. E eu queres que se nota que es gallego. Claro, onde estamos? Joder, pois es... Digo que ahora, hasta creo que é un valor a maiores. Que eso sí que mudou. Nos últimos anos, falo últimos anos, xa 10 ou 15 anos, non falo de... Pero antes era un problema grande, pos actores galegos que iban a Madrid a traballar e tal, non sei que. Ahora... Bueno, escoitas a faera e ás veces ten aí e non pasa nada, joder. Pode ser un galego que faga calquer cousa ou que te metido en lío, pois faera sempre un personaje de follón e de... folloneo.
pero noto por aí e creo que se está traballando moi guai facendo moitas cousas en Galicia e viste tamén ao final o que nos trouxeron as plataformas son series de todos os lados do mundo que ti podes ver unha serie coreana en coreano pero tes os subtítulos e non pasa nada, podela ver igual que en inglés, igual que en finlandés e por que non en galego ti rodas en galego, se queres doblala que é un atraso para min quer dizer, é importante doblar para os nenos pequenos para os pequeniños que non saben ler pero para o resto escoitar os actores e os traballos na voz de quen o fixo é que para mí cambia moito. Eu non tenho nin idea de inglés, nin nada, eu teño que tarcar letras e que me volvo loco lendo seguido, pero é 1000 veces mellor. Non se debería perdón, que agora andan os de doblaxe está movida do convenio e todo isto e tal, pero ao mellor unha peli o que digo en coreano, en finlandés ou tal para que chegue a máis xente, pois é máis cómodo, pero eu son da opinión de mellor en versión original. Exactamente. E en galego, en versión original, doblado, e xa está. Nos Cuñaos 1, falabas de Cuñaos, estreouse en Madrid en galego, subtitulada, con peña toda de Madrid, estaba o alcalde de Madrid, estaba o non sei que de Madrid, o papá, e todo, Dios, sin problema, e pois xa está. Eu cando vira na una, vira en galego. De feito, claro, podías poñelo, non? Sí, claro, podías escoller entre galego e castelán. En Movistar tamén, había moita peña que vía en castelán e dixo, que pena que non sean galego. Hostia, dalle opción. Claro, eu estaba pasando en televisión e vi que estabas grabando na mellor cidade do mundo e claro, isto é unha película de Ourense. Pois saiu Ourense na outra nesta, xa verás, é todo na cidade. Eu vi contrario no outro día, no entroido. Ten unha pintaza. Si, é un pouco máis loca que a primeira, sí. Sí, vai estar entretenida, vai estar divertida. Sale agora 19 de abril, non? Ou dentro dos viernes? Cines o 19, sí. Faremos unha preestrea en Ourense o 10 e creo que aquí na Coruña fan unha preestrea o 18 tamén e o 19 nos cines. Que guai. Hoxe no bus, cando viñamos, acordaste cando surgiu a idea de Zapatillas, porque isto sempre contamos. Zapatillas surgiu un día que fixo un evento en Lucas Pérez na Clínica Pardiñas. Sí. Cando volveu, o ano pasado. Sí, estaba eu ali, creo. E aí onde iba eu. Entonces, nós como temos como o pic de Zapatillas, creo que sería traer a Lucas Pérez. Hoxe, cando me acordei de que saliras tú antes, digo, hostia. O sea, o heavy de decir, buah, o sea, fai unha semana estaba pasando por diante nosa sin saber o que iba a pasar e un ano despois temos en Zapatillas, é unha locura, Sí, a verdade é que ese tipo de cosas para os proxectos así de xente de comunicación audiovisual ou periodismo, que sexa, que empezas a facer cousiñas e tal, para nós, tamén para os nosos compañeros que nos ven, é como a posibilidade de decir, vale, se eu poño de esforzo, eu podo chegar a falar e empezar a facer cousas con xente que son referentes. Hoxe en día, bueno, vistes como falamos nós, quero dicir, as redes estamos moitísimo máis cerca que antes de todo, Dios. A verdade que despois tens que dar con xente que poida, que teña tempo, que queira, que lle apeteza, que todo isto, sí. Pero de entrada estás moitísimo máis cerca de calquera, Sí. Entón, pois, o seguinte Perdomo e despois Lucas Pérez, xa, non sei cal é o problema. Agora é onde iba eu. Que nós temos unha pregunta que lle facemos a todo o mundo. Parecemos aquí o broncano, sabes? A min trouxestesme solo para que despois viñamos a Lucas Pérez. De gancho, para traer a Lucas e a Perdomo. Vale. Nós temos unha pregunta que xa fixamos a Lucía Dávila, a periodista do Depor. E vamos a volver a repetir a ti, a ver se hai concordancia nas respuestas. Vale. A que huele Lucas Pérez? A que huele? A que huele? Buah, eso seguro que o sabe Perdomo, pero é que o olfato... De verdade que Perdomo co... Son terrible para eso, tío. Eu para eso son moi malo por culpa del, que anda sempre con esa movida das colonias, dos olores e tal. Pero ule ben. Ule moi ben. Exactamente a mesma respuesta. Ule moi ben. Joder, xa se ve que se lle cuida, que... Sí. Joder, futbolistas ao final, pues casi a maioría son todos guapos, están en forma, poñen a rayiña que tu corte de pelo de puta madre que van a peluquería e botarán 20 horas para poder sigo rama aí por todos os móviles para un cuadro. Un lenguaje, joder, supoño. Este ano é o noso, o que? Huele ascenso. Se huele ascenso, eu non sei xa, eu estou non pasando moi ben, quero dicir, é unha desgracia estar aí, porque para a cidade é importante estar máis arriba, habría que estar en primeira división, porque o club merece e a xente e a cidade merece. Pero eu estou non pasando moi ben.
Non se pode decir así moi alto ni nada. No, porque igual me Hostia, unionistas se calcan nos é moi cinco divertido, por eso tamén creo que a xente está tan enganchado ao equipo, porque estás aí peleando por algo, xogándote por algo. Ten que ser super triste estar vendo unha temporada para quedar 10º, sabes? Ou de 12 Sin nada. ou que te salves 4 jornadas antes. Aquí xa pasou. Sí. E eu acordo na época de Caparrós, de non sei que, non era por nada. Xa. Non xogabas a nada. Sí, exactamente. Entón, para que volva a pasar eso vai ser complicado. Me espero que en segunda non botemos moitos anos aí, pois habrá que pelear por subir en canto subamos. Bueno, si está aí o Racing. Pero non sei, Xa, desmotiva estar aí peleando por ser isto teto ou non. é guai estar aí, que Sí. sí, que non, que ahora vas, que fai 4 ou 2 meses xa non subíamos nin de puta coña, ahora vamos primeiros. E ya que te fueras. É fantástico, é fantástico. Unha cosa que che quería preguntar, volvendo ao que estábamos falando atrás, é que tú fixeches ao largo da tua vida, estuveches facendo monólogos, estuveches facendo cine, estuveches facendo televisión. Cal é o que máis che mola, ou molache máis o concepto de facer rir? Gústame facer rir porque é o que máis me gusta. Tamén me gusta outro que teño feito cousas, teño a sorte tamén de que me chamaron para facer cousas un pouco máis serias, non? Sí, Fariña, tal. Claro, por exemplo, no audiovisual, cando son series para fora, Sí. o concepto que hai en Galicia de min é completamente distinto fora, en Sí. Madrid. É como un tipo de fai series de serio. Sí. Nadie me viu sendo cómico. Xa. Aquí é imposible, porque va, poste serio e a min faime gracia, olvide. E alá é ao revés, e di, como estou niña nunha comedia? Chegou a pasar cando en Pequeñas Coincidencias unha serie que fixéramos para Amazon Sí. e tal, que o director Javier Veiga, que é galego, que nos conocemos fai moito tempo, que claro, iba o meu nome nos actores e o tipo dixolle, como Touriñán? Acababa de verme Fariña e di que Touriñán como para a comedia, Touriñán. E Veiga pensou que era de coña, riu, o produtor, o jefe do canal. E di, que, de que te ríes tal, non sei que. Claro, e nós temos un concepto das cousas que nese caso, por exemplo, é completamente distinto. E eu creo que fixen series máis, igual, Desorden que dejas, que tamén era un personaje así un pouco turbio, el non sei que, agora vaise estrenar en pues a pronto para Netflix outra serie que fixemos que se chama Clanes, que tamén é de tal e tamén teño outro personaje que non é comedia para nada, entonces bueno, é ese punto de poder xogar a todo e o que me diste de que escolles é que a nosa profesión é tan guai, e no meu caso é tan guai e eu busco ademais facer todo. Isto non o fixen, quero facer isto. E busco, quero dizer, estou encantado facendo comedia, estou encantado facendo todo, pero Falta che facer un podcast, Tori? Pois tamén habría idea e tamén mo plantexaron e tamén tal, pero dixo, agora xa está todo o mundo, tampouco non me vou poñer eu habrá que buscar unha evolución do podcast hacia non sei onde e daquela aí entraremos a fazer cousas. O Tori Podcast. Sí, non sei o que, pero eso que é verdade que eu teño unha cousa que é preferida no sentido do directo, do público en directo. Do espectáculo, sí. Do público aí no teatro, o Sí. monólogo, a comedia, o que sea, o monólogo a dous, estas cosas que facemos con perdón, con tal, este rollo de non hai, sabes, non vale, corta, volvemos a repetir. O que hai, o directo, hasta na tele tamén, Sí. A tele eu disfruto moito do directo, do público directo, do que pasa, do que non se pode cambiar, hai que salir rápido, hai que buscar unha solución, hai que non sei que. Aí é onde quizá o que máis me gusta é isto. Sí. Pero despois gustame facer todo, porque é unha profesión tan guai que un día eres unha cousa, outro día eres outro día... É jodida para ter chollo seguido, pero é moi bonita de facer, de traballar nela, non? E vez agora de acabar cuarentena, empezas coa Quitou. Sí, fomos mezclando este ano, aquí estou con cuarentena, ás veces entremezclanse. Sí, pero foi un ano, joder, é moi guai. É que, por exemplo, aquí estou é un monólogo que levo facendo moito tempo, pero como hai xente que sigue, eu non o vin, cando ves a non sei onde, poñemos a venta entradas. Vamos facer unha cousa. Vamos a abrirnos aquí e vamos poñer o calendario das fechas de Quitou por si vos apetece alguén. Sí, señor. Bichos, como lle teño manejado a edición. Que guai, Innovación. Sí, señor, que guai. Pois eso, que vou poñendo datas e encima vendo entradas. Sí. Entonces di por que vou parar. Claro. Por que vou parar de facelo, non? Pois si a xente quere velo. Cando levas moito tempo non hai momentos nos que perdes a motivación. Sí, a min pásame moito.
Que intento que cando subo ao escenario non, pero este rollo de salir da casa de mierda, hoxe outra vez isto. Sí. Teño que ir alá, co gusto que estaba aquí no sofá vendo calquer cousa e tal. Pero sube este escenario e cambia a cousa. É verdade que eu do que máis disfruto é sobre todo dos ensaios, da preparación, de crear un espectáculo. De todo ese tempo eu faría 4 bolos e venga outra cousa. Pasa que hai que rentabilizalo, claro. a maneira de rentabilizalo. Pero aburrome rápido nese sentido. Tamén por eso creo que fago tantas cousas. Sí. Porque eu non sería capaz solo de facer no, eu teño todas as semanas isto. Xa, que aburrido. Sí. Eu creo que o que me gusta deste oficio é eso. Se non é que eu busco eu facer outras cousas, busco eu inventar novos espectáculos ou novos, pois o que diste, teño un podcast, un non sei que, unha curta, dame igual, algo, pero non só unha cousa, porque acabo me queimando moito. Pasoume ca tele, por exemplo, pasoume en Luar, acabamos, era todas as semanas e humor, e encima despois eran que digan que estuveras en todos os lados, festas, pasoume un pouco en Land Rover tamén, cando levábamos moito tempo, ao final eu cando decido marchar, pois por varias cousas, pero unha delas é porque levábamos moito tempo, non había personaxes novos, non había, o programa non cambiaba, era como, xa está, facemos este e xa está, e bueno, pois prefiro cambiar, prefiro marchar antes de que se aburran de mí. Exactamente. Que me boten de menos en vez de que se aburran de mí, ¿no? E que quede aí o recordo, porque creo que o recordo sempre é 1000 veces mellor do que foi de verdad. Sí. Ti pasaste ben vento, pero era a peña de joder, aquelo era hostia. A mellor volves a ver algúns que non era para tanto. No. Digo cheo que cara, meu pai, eu pía de pequeno os Land Rover como meu pai. E puxémonos cando dixe, hostia, papá, vai vir Torellán as zapatillas, tal. E esa mesma noite, estaba eu co móvil, e estaba meu pai ao lado, e dice, bueno, vamos ver un pouco Land Rover, non? Entón puxemos o sketch de primeiras citas, que ibas ca ovella. Sí. Iso foi criminal, tamén, que? Claro, entonces, é eso, que ademais pasaron cosas que eu xa non me acordo, despois contaxe a xente pola calle, cando dixeche aquelo, digo, ai, Dios mío. Sabes, non sei, pois non me acordo, pero guai, pero non sei, por eso digo que tamén todo é guai na súa xusta medida. Sí, non alargar as cousas, ás veces por supoño por o diñeiro, porque xente di, teño medo a que pase, igual non teño outra cousa. Pois eu creo, estou moi orgulloso deso de vale, eu acabo isto, pero xa fago outra cousa, xa será o que sea, pero non hai problema. Por iso digo que tamén, que decido, empezas está guai que estés estudiando e xa facendo, porque vai ser o que seja. Sí, despois eso, pues van ser cámaras de 3000 pavos cada unha, pero isto é o mesmo. Sí, claro. Ahora acabamos con móviles de 10 euros, pero... O que sexa, dá igual, tío, pero o importante é o que pase, o que falamos, o que non sei que, e o resto, home, canto máis calidad mellor, pero vai ser eso, tío. Vas cobrar, e ás veces cobre e xa non teño ganas de ir, e agora é unha ilusión. E intentar non perder eso, por eso digo, eu tamén o busco, intentar seguir pasando ben con cada cousa que fago. Sí. Non aburrirme, non intentar traballar con amigos, con xente que admiro, con liar, sempre son moi liantes. Eu teño a sensación de que é unha profesión que podes alargar casi a túa vida completa, casi. Home, eu creo que eu non digo morrer nun escenario porque pode ser un shock para todo Dios, pero bueno, tamén ten o seu punto. Joder, sí, molaba, pero só tes un todo faz un bolo e a tomar polo non podes verlo despois no vídeo. Claro, sí. Non sei, eu creo que é unha profesión que non te podes xubilar. Exactamente. Non vai neso. Non vai de igual que eu traballo 8 horas, esta profesión non vale, creo que non vale eso. A miña filosofía de traballo é é que eu ás 12 cerro porque eu teño un convenio de eu fago choio, cando acabe e creo que este traballo, se sigues tendo o que che digo, ilusión, ganas, se te sigues divertindo, é que podes estar hasta que seas capaz de falar e de andar ou nunha cama e seguir facendo ali mentre seas capaz de falar ou mover os ollos, ou mellor movendo os ollos, pois eu, encantaríame estar facendo con perdón o cuarentena os dous con 70 anos, podía ser a puta hostia, claro. E encima hai unha cousa que aprendín que creo que é así totalmente, que os payasos, canto máis anos teñen, millor payasos son. Nunca un é bo hasta o último payaso que eres.
Entón, imagínate un señor de 70 anos facendo o que facemos nós. Eso é a puta hostia. Sí. Ojalá eu sea capaz de facer eso. Cando teñas 70, 80 e teña humor, como di, teñas humor para facelo, non? Pero sí, eu estaría encantado. E moi da xente acordase de vos por aquelas épocas de cuarentena que todo o mundo estaba na casa, non tiña nada que facer. Estaba esperando a que chegara a hora na que arrancaran o directo Touriñán en Perdomo. Como surgiu esa idea? Porque eu amigo do disco de Rebarbadora con... Eso é hostia. Claro, Rebarbadora pues como disco de cristal. Eso sí que é improvisación total e saliu naquel momento, non se prepara, non se... La mazón de la grela, nen. Non se estudia, non se... Foi, bueno, chegou aquel momento de tal e a xente falaba, pois eu teño que gravar un monólogo, eu, bueno, vou tocar polas tardes, eu non sei que. E David chamoume para Tauri, estaba pensando en facer un monólogo aí para gravar, para poñer nas redes e tal. Digo, eu, se queres... Claro, eu nunca fixera directos de Instagram nin hostias, non? Claro, e creo que David tampouco, era unha cousa de... Creo que hai unha movida aí por Instagram que hai xente que está facendo, se queres. Pois tenemos unha hora, á noite, e pues falamos do que nos dé a gana e, joder, se queres, con as gorras e tal. Primeiro era cargo. Eso, así empezamos. O que vos decía de ir por aí que poñemos o título a unha obra e despois íbamos a facer o rollo. Pois así facíamos nós. Quero dicir, empezamos facendo eso. Mucha nucha sale de poñer unha pañoleta, unha gorra e poñerse a facer un personaxe. Pois isto era igual. E despois vimos que había filtros e que había movidas e con toda esa mierda... Pois montamos un show, encima Instagram era guai, porque empezabas ás 11, ás 12 cortabas, non era, podo estar 3 horas, xa non aburrías tampouco, claro. Sabes, foi, bueno, xuntáronse todas as cousas e tal, e quero dicir, sería moi guai para a xente, pero para nós era unha medicina e un rollo tan necesario. Notábase muchísimo. Nesa época de pasalo tan ben, de divertirnos, de ir para a cama, que dormían millor, sabes, este rollo, foi moi guai. Pero esas cousas fanse, creo que sin planear. Sí, son como mellor salen, Claro, ahora o espectáculo si planeámoslo en torno a aquelo que nos... Ao acabar dixemos, va, xa está, é que non se lle pode... O que vos decía antes, non queiras estiralo máis, ten un tempo, está feito, e xa está. Pero ahora, despois de 3 anos, tamén é unha cousa por traballar xuntos outra vez, por volver a facer algo. E joder, si intentamos facer isto nun escenario, como será? Empezamos facendo salas pequenas, porque era bastante cañero. E non sabíamos hasta onde iba a poder ser para levar ao teatro ao gran público e tal. E probamos no Castelo Conta, que é un festival que facemos en Castelo, aí na miña aldea, diante de xente que había nenos maiores, funcionou super guai. E aí estamos nos teatros ainda encima, como decía antes, pos fechas e enches. E é moi divertido, que pasámoslo moi ben, tío. E no momento que empecemos a non pasalo ben, fora. Xa faremos outra cousa máis adiante, pero non estiralo. Bueno, pues entonces imos allá coa unha das seccións especiales de Zapatillas. Vamos co ping-pong que sempre facemos, que isto é unha serie de preguntas que se responden nunha palabra. Isto é como se fora un partido de ping-pong. Eu tiro chamola e tú tela que devolver. Guai, entonces vamos allá, nome... Son moi malo, No, non te preocupes, que... Cando trouxemos este me puxose nervioso, dixenlle a pregunta, nombre, e quedouse, que digo? Entonces vamos allá, nome... José Antonio, así todo xunto. Idade... 44. O referente... Meu avó. Se non existira o humor, de que estarías traballando? De calquer cousa que sexa montar historias, festas, organizar, facer calquera cousa desas. Si tuveras que cambiar o teu corpo durante 24 horas con unha persona que hai no mundo, con que sería? Con Lucas Pérez. É boa esa, Tamén non, Non esperaba. Teño varios, Martiño Rivas tamén me vale. Martiño Rivas está. Cal é o contacto máis famoso que ten Xosé Antonio Touriñán na súa agenda? Ostras, o máis famoso. Claro, é que isto é inceptio porque acordaste que trouxéramos a Sergio Tomé que nos dixera o meu contacto máis famoso é Touriñán. Claro, ahora temos que ir a por o teu. Ahora dice Sergio Tomé, sabes? É como cerrar o círculo. Está Dani Rovira por aí. Rovira. A ver, joder. Hostia. Rovira, no rollo artístico Dani Rovira, sí. Que guai. Vamos allá co xogo Estrella de Zapatillas, volve despois de estar a anterior semana apartámoslo. Sí, exacto. Pero porque que non puido xogar a isto. No, porque os dous. Fixemos un especial porque cumplimos un ano. Claro, facendo podcast. Entonces fixemos un episodio e dixémoslle, está loco, volves cando volvo a Touriñán. Pues venga, facemos un corteciño aquí. Veña, de feito vamos facer así, 3, 2, 1. Vamos allá con máis ou menos, que aquí con Xosé Antonio Touriñán.
primeira proba que se vai ter que enfrentar é Raiders of Lost Ark. Indiana Jones. Joder, macho. Hostia. Indiana Jones, unha das películas de Indiana Jones contra o síndrome de Tourette. Ten Indiana Jones 135.000. Que son síndrome de Tourette máis. Sí, eu tamén tiraría por máis. Que son pouquiños, Sí. Bien, Vale, máis. Vamos, bella. Xa ver dicen que viña preparado para ganar. Vale, entón, o síndrome de Tourette con 165.000 ou kayak. Esta é a mítica que engaña, Kayak é a peli. Kayak en general. Claro, que pode ser a peli, pode ser o deporte, pode ser o... Eu dixen a peli como se houbera unha peli, Sí, pode ser a página de comparación de viaxes tamén, que se chama... Vale, Claro. máis. Entonces, sí, tiraría por máis, ¿no? ¡Hostia! 8 millóns de búsquedas. Está ben. Kayak. O bon é que se te sale unha con 8 millóns, a jodida, o sea, por moito que lle salga fake news, como ven agora. Entendín, ahora todo entendendo. Claro, Ahora xa vas como vai o tema. Vale, entón, kayak con 8 millóns de búsquedas ou fake news. Hostia, cuidado, eso é complicado. Pero 8 Bueno, pero millóns, quen busca Menos, fake news? Fake news menos. 8 millóns son moitas. Vou palmar. No. Bien, 300.000, 3 acertos para Tori. Vamos allá, seguimos. Vale, fake news ou... Iba a decir tejador. Bueno, non sei como se chaman as persoas que traballan O que ponga nos tejados, claro. os tellados, sí. O típico que buscas, se necesito alguén para poner un tal. Menos, ¿no? Eu te quería tamén por menos, non? Jodido. Vale. 200.000, moi ben. 200.000. 4 acertos. Vale. Bien. Esta profesión ou Kuala Lumpur. A profesión ten 200.000. Kuala Lumpur é ser un sitio turístico, sobe ter bastante. Ser unha cidade tal. Pois máis, veña. Estás me axudando moito, vexo que controla desa móvil. Hombre, Vale. vamos 20 e pico episodios. Sí, claro. 550.000 Aí contra... estamos jodidos xa, ¿no? Porque é como un... Sí, bueno, esta eu creo que vai ser máis fácil, Kuala Lumpur con 550.000 ou un tallador de pedra. Menos, un tallador menos, ¿no? Sí, eu tenía todo, ¿no? Sí, Sí, 27.000. Pouquillas. Guai. 6 acertos. Vale. Temos o que talla a pedra contra Johan Cruyff. Johan Cruyff igual máis. Sí, eu tamén tiraría por máis, sí. Bueno, Mira, tampouco tampouco por moitas, 90.000. Este é o tenista, ¿no? Sí. A ver, si sale xogando ao tenis. Johan Cruyff con 90.000 ou Bjorn Borg, o tenista. Ostras, cuidado aí. A ver, un tenista de fai moito tempo, Pero Sí. Cruyff tamén é de fai moito tempo. Claro, pero Cruyff é penso que é máis... Foi máis... Pode ser máis googleado que este, eu. Aquí xa non sabedes, Aquí xa estamos perdidos, aquí xa nos corrió polos collóns. Vamos básicamente. con Bjorn máis. veña. Bjorn Borg máis. máis. Vamos Sí. a intentarlo. Vamos. Buf, é boa, Buf, non como sei. salga coronas, 7 acertos, de todos modos está ben. Está ben. Está ben. Tes unha oportunidade máis. Exactamente. Sí. ¡Acertou! Bien! Teño unha vida. No, No, de momento vas ganando. De momento, o sea, tes claro. a oportunidade que se fallas podes volver a intentarlo, pero perdes este acerto. Entonces, eu o consello que che dou é unha vez plantado con 8 acertos que non te xogues o cu, porque xa está moi ben, claro. Porque se Creo que está correcto. Claro, está ben, Se está ti ahora ben, xa. perdes, se queres facer outra, borramos estas. Claro. Vale, no, va. Entonces ahora temos Bjorn Borg contra a ensalada griega e Bjorn Borg ten 110.000. Uf, complicado. Esta tamén está coñido polos collós, Sí. A ver, quen busca ensalada grega? Uf, moita xente foder de comer. É Sí. verdad, as recetas. Máis. Bueno, recetas. Claro. Máis, vai. Mais. Pode ser boa, Sí. Hostia. Sí, señor. 9 acertos. Vale. Cantas ten? 165.000. 165.000 contra Fontanero. Fontanero. Uf, esta pode estar... O dos techos tiña 200.000, ou? No, tiña... Sí, tiña 200.000 ou 300.000 ou por aí, era unha barbaridade. Sí. Home, sí. Fontanero máis. Máis. Sí, eu tiraré tamén por fontaneros, tío. Bien, 450.000, 12 acertos, Muy ben. Vale, era ten que ser fácil. Bueno. Fontanero contra Australia. Australia é un sitio turístico, quero decir. Sí, pero fontaneros son Sí, pero Kuala 450.000. Lumpur canto é foranos. Claro, no 300.000, ¿no? O algo así fora. 365.000 era o número, non Sí, recordo. Ahí está. Non me acordo, veña máis tamén. Máis Australia. Bien. Uy, cuidado con Tori, ya que se va a colar segundo, 1.800.000 Ah, de ben, Australia. Correcto. Contra Border Terrier. Que é un Huracán, me cago en la vida. Esto pode ser complicado. A ver, 1.800.000 Menos, son menos, más menos, veña, vamos claro. a intentar o que menos. Bien, 12 acertos. Hostia, cuidado, Vale, temos 165.000 contra Shawn Michaels, que é un El luchador. de... Sí, da WWE. Uf, pero é de... Eu isto non controlo, é de Fighter. Tampouco, tío. Sí, a ver. Menos.
Menos. Por Cruyff, por Bion. É verdade, teñen boa menos. esa, Bo razonamiento, sí señor. Empate. Bo! E Os isto que é? mesmos. Empate. Avanzas. Seguimos. Avanza. Vale, Vale, avanzas. Shawn Michaels ou Fórmula 1. Fórmula 1. Fórmula 1 máis, joder. Sí, sí, Ten sí. que ser. Bien, Vale. 2.740.000. Tes 14 acertos. Bueno. 2 millóns. Virus Zika. Sí. A ver, Fórmula 1 con 2.700.000 ou Virus Zika. pero por encima de 2 millóns. Menos. Ten que ser menos, non? Si, Digo. eu tirar tamén por menos, non? Vale, Sí, 300.000. estás segundo xa. Canto. 15 acertos. 300.000. Tes 15 acertos. Estás segundo. Estás segundo, está a 6 acertos de superar o récord, non podo Por creer. favor. Bueno, queda Vale. moito. Virus Zika ou Steven Spielberg. Buf. Spielberg máis. Sí, Sí. 16 acertos. 450.000. Ay, que se nos vai o récord, Luis. Vale, Steven Spielberg ou bueno, unha marca de marihuana. Uf. Cuidado. Non sei como de coñecida é, pero Legal Hicks ou algo así, ¿no? parece unha bolsa de marihuana, Uf, que entendo que sí. difícil eso, tío. Complicado, Claro, Estados que Unidos, para a xente ilegal de e tal. nicho. Pero 450.000, Menos. Sí, Venga, eu vamos tamén a tiraría un intentar pouco, menos. 16 acertos. Sí, Sí. 17 acertos. Ay, buah. Vale. Temos esta marca contra o Festival Coachella. 60.500, a de marihuana. Festival? El Coachella. Coachella. 60.000? 60.500 o da marihuana contra o Festival Coachella. Es que é o festival. É un festival de Festival. Miami que é a puta hostia. Sí? Sí, Daquela máis. sí, eu tiro tamén por máis, sí. ¡No! No me lo puedo creer. No me lo puedo creer. ¡No! Hasta aquí chegamos, 18.000, tiña. Pero Coachella é a virgen. No, ¿Cuántos fueron? 17. foron 17, sí, pero Coachella é unha locura. A ver. Pero vamos a ver. Este Non está andan ben. os influencers Está todos. ben. Pero mira como están o escenario, cabrón. Está petado de peña. Mira, pero este é o triplo que son do camiño, pero vamos a ver. Sí. Esto Bueno, pero non vai de Está ropa. tocado. Corrupción en la federación. Bueno, segundo posto, esta vez. Segundo posto, Ah, muy este bien. tamén sigue Quería invicto. llegar a Tomé, pero... Temos un novo integrante no podio. Para a temporada que ven volves a ver si intentamos batir. Veña, pues nada, muchísimas gracias todos por vir. Gracias Foi a un vos, un placer. placer, igual. Foi un Además, placer moi terte aquí. cómodo, joder. Sí. Fantástico. Espero que vos gustase a todos e todas. Como sempre vos decimos, dadlle un like, suscribidevos, deixadevos en comentarios a ver que vos apetece que veña no próximo Sí, episodio. exacto. E vémonos dentro de 2 semanas no Zapatillas número 25. número redondo, Sí, señor. Como me gusta. Veña, vémonos, Chao. chao.